mirarás ti de que vayan ben, non vas a esperar nin que vaya o veciño, nin que vaya nadie a mirar como as fan. Polo tanto, eu entendo que quen goberna no Concello sodes vos, sodes Terra Galega e o Partido Popular, o concelleiro de área en todo caso eres ti, e sodes vos os que tedes que sair á rúa e recorrer as rúas e vixiar as obras. Porque nós xa somos fiscalizadores, estamos na oposición e un pouco o noso traballo tamén, fiscalizar o traballo que estades a facer dentro e fora do Concello, pero a vosa obriga non é estar nos despachos, é sair á rúa, igual que saímos nós, escoitar aos veciños e vixiar esas obras, e vixiar que se fagan en condicións e que se cumpran todas e cada unha das condicións que o plan recolle, dende poñer os cartéis ata a última cousa que se exixan dentro dese plan. E iso é responsabilidade vosa. E é verdade que non o tedes feito e que esperáchedes a que ou ben os veciños, que non sei cantos vos trasladarían queixas ou non, ou ben os grupos da oposición, cheguemos a unha comisión a reclamarvos as cousas que tedes que facer vos. Polo tanto, eu penso que é unha tarefa que tedes pendiente dende o equipo de goberno e aproveito a ocasión pois para trasladar xa públicamente. Pablo Villamar. Bueno, eu creo que xa na anterior contestaba, non? Quer dicir que hai propostas que fixo o BNG que están incluídas aquí. Eu botaba de menos o tema do saneamento e por nomear outra cousa, que eu además eu creo que é unha cousa que independentemente de que haxa planes ou non os haxa, o BNG xa ven manifestando fai algún tempo. É dicir, que eu creo que os que levan gobernando Narón, e algúns deles xa levan máis de 30 anos, aínda non saben como queren que sea a trama urbana de Narón, eso non existe, non? E, de feito, Narón, hoxe, para movernos dentro del, iba a decir, menos mal que temos a autovía e que temos a estrada de Castela, pero realmente é moi difícil, por rúas normales dunha ciudad, moverse en Narón, non están inconexas, non están comunicadas unhas cos outras, é dicir, eso falta, e esa idea de cidade eu creo que non a ten o grupo de goberno, non a tuvo nunca, e non sei se algún día a acabará tendo. Nós votamos de menos eso, nós sempre dixemos que debería de, incluso antes de que existira o plan E, debía de programarse que rúas se iban a abrir e por que se iban a abrir, e non estar abrindo a voluntade, en fin, dunha maneira clientelar, senón que debería haber criterios de como se ten que ir articulando. Eso votamos do menos, e o saneamento. Son para nosotros as dúas cuestións fundamentales que eu creo que aí se carece de programación. As obras, eu volvo a repetilo, a gran maioría nós estamos de acordo con que se realicen, van a beneficiar aos veciños, e a outra puntualización que facía que, bueno, que unha vez que se fan as obras e que se gasta o diñeiro, pois as obras teñen que quedar en condicións, non? Como mencionaba Catalina unha hora, eu mencionaba tamén o tema do Rosal. Bueno, eu espero que as obras pois finalmente rematen ben, que eu creo que é o que queremos todos, os que están gobernando e os que estamos na oposición, que queremos que unha vez que se gasta o diñeiro de todos, pois que se gaste para ben, e que as estradas que quedan feitas, pois que teñen que durar o que teñen que durar, non poden durar, bueno, digo, as estradas como calquer outro tipo de obra, non? Que teñen que durar o que teñen que durar, para iso se fan ou deben facerse con calidad, non? Bueno, vamos a hacer ahora una pequeña pausa. A la vuelta de la publicidad abriremos los teléfonos y ustedes podrán entrar en directo, opinar o preguntar lo que estimen oportuno. Nos vemos a la vuelta de la publicidad. É que eu creo que tampouco podemos...